estamos a mediados de setembro e agora a albahaca, para conservala, teríamos que estar... Que ten? Ten pimentos. Este tomate que está xa tamén nas últimas, as cousas xa van a menos, e ademais cun setembro tan chuvioso que tuvemos, Son dous tipos de albahaca verde e albahaca morada. Está espijando, o sea, está botando as sementes. Ten as sementes aquí, en esta especie de coroniñas, ten como cara abaixo, como unhas vasijas. Son super chiquitinas, pero podémolas guardar xa para plantar na primavera que ven. Ou deixalas así tamén por aí, que cando lle veño o calor xa nacen elas solas. Quitaríanse así, mira, vais así. E o que se garda é isto así, porque despois se che solta as sementes. Pero en cada unha destas ten, pois, as sementes xa secas. Vides que pequeniñas son? Pois esta é a semente da albahaca. Así non valerían, porque estas sementes non están logradas, non están aínda feitas. Teñen que estar así. Que imagen máis chula me quedou de Armin. A violeta ten que estar como pálida e a albahaca verde ten que estar castaña. Así aínda non. Así, sí. E outra cousa, ten que secar na propia planta. Se arrancamos así os tallos florales, as sementes están inmaduras e non van a lograrse. Teñen que secar na planta e ten que estar así. O sea que agora en setembro temos que deixar que a planta floresa, que teña os tallos florales e que lle sequen na planta para poder gardalos para o ano que vén.